Son luz de arriba, son artista, multidisciplinar, son escritora, son feminista. Eu nací no Uruguai, son filla do que eu chamo a diáspora galega no Río da Prata, pomposamente. Miña nai era da Veiga, de Asturias, no linde con Galiza, e meu pai, meu pai era de aquí. Foron para Uruguai clandestinamente nun barco, no Alcántara, un barco inglés, no ano 1951. Veño dunha familia na que se falaba galego, na que se pensaba moito o que pasaría do outro lado do mar, onde quedaran toda a xente querida. E é como, bueno, como unha historia de vivir con esa ollada alén mar, non? E hai un efecto que eu estou estudando co tempo na linguaxe, na forma de falar do río platense, que é influencia directa do galego, moita outra é evidentemente do italiano, pero do galego tamén. Levedar a masa, sabes? A masa, as veciñas facían as tortas fritas e dicían, a masa está levedando, en lugar no canto de levando, que é o que sería en castelán. E entón, o de levedar, venme a cabeza inmediatamente as tortas fritas das miñas veciñas en Montevideo. Sempre presente na miña casa, falábase normalmente en galego. Aprender, de aprender ben, aprendín aquí, claro, porque antes, pois iso, antes falaba con moita cara, pero bueno, pero aprendín aquí, tomeimo moi en serio, bueno, xa teño moitos libros escritos en galego, que era máis que importante falar galego, era fundamental. De feito, se estivese noutro sitio, en Suecia, onde pensei nun momento emigrar, ou en Francia, ou onde for, pois tería que falar esa lingua, non? Aquí tiña que falarla de xeito dobremente obrigada. Obrigado no sentido ético, quero dicir. Obrigada primeiro porque é a lingua de aquí, e segundo porque é a lingua das miñas orixes. Eu falo en galego, hoxe é unha loita que hai que tomala moi en serio, porque ti falas en galego ca xente de aquí, e moita se contesta en castelán. Ti sigue falando en galego e a xente sigue contestando en castelán. Hai que insistir. Todos os celgas teño, os 5. Aprendín lendo, aprendín con mestras como Marica Campo, como Elena Villajaneiro, como xente que sabe ben o galego, que disfruta e que vive o galego. E sobre todo lendo muitísimo, prácticamente todas as miñas lecturas, que son moitas, dende hai décadas, somente en galego. Non é unha lingua cualquera, é unha lingua fantástica, maravillosa, chea de sinónimos, de frases que son só do galego, excepcional para explicar determinadas cousas, prima irmá do portugués, co cal son milleiros de persoas no mundo, millóns de persoas no mundo, que falan de algún xeito galego. Nós, que somos fillos e fillas dunha nai poeta, dunha nai que nos aprendeu o galego, que o reivindicou, que foi Rosalía, serei eterno se ti me falas. Falemos galego.